boas tardes, noites quirogueses. Moitísimas gracias por estar aquí, por acompañarme neste día. Énseme de orgullo e satisfacción ser a pregoneira das festas desta vosa comunidade. Preguntarédesvos que fai unha rapaza como a min nun sitio como este, nun rincón de vida no sur de Galicia. Pois mirade, en primeiro lugar porque son galega, de Vilalba. E claro, para min é un orgullo isto de ser profeta na miña terra. Efectivamente. En segundo lugar, porque esta terra de vales serenos e abruptas montañas, de paraxes verdes, moi verdes, de auga dos 1000 ríos e arroios que baixan desde as alturas ata o sin, está chea de castaños, que é unha palabra que non sei por qué, pero me encanta desde pequeniña. E en terceiro lugar, e sobre todo, porque alguén me chivou que o verdadeiro protagonista desta festa é o viño. En estas datas, o viño e Quiroga chegan a converterse en sinónimos, porque nada se cultiva en Quiroga con tanto agarimo como o viño. Así que, viva a festa do viño de Quiroga! Isto digo máis que nada, por se logo cae algunha que outra botelliña, Por favor, viticultores presentes, son unha muller provisora e teño sitio de sobra na miña maleta, Toda mostra será ben recibida para levar a Madrid. Sí, de acordo, admito. Teño unha leve querencia ao alcohol e non só gin tonics que me tomo coa chupipandi. Senón tamén o viño da miña terra, que para iso os meus paisanos, despois de sortear numerosas trabas que ás veces a naturaleza pon no camiño do viño, granizos, xeadas, plagas, conseguen con gran esmero un viño dunha gran calidade e mellor sabor. Para cada agricultor o viño das súas uvas é o mellor do mundo e o viño de Quiroga se elabora con todo o cariño que une o home coa súa terra. Pero, por favor, que ninguén se faga unha idea equivocada. Se ás veces recurro ao viño de Quiroga é polo estrés da vida moderna. E claro, con tanto estrés, chegar aquí e respirar este aire, disfrutar deste microclima e ver estas paisaxes inigualables e, por suposto, toda esta xente tan simpática e tan galega, é que a unha se lle quitan todos os males. E podedes creerme se vos digo que non son poucos. Como psicóloga que son, porque outra cousa non, pero son unha muller moi preparada, poderíamos falar durante horas dos beneficios psicológicos destas festas, enumeraros as numerosas virtudes de tomarnos un descanso da vida cotidiana e poder disfrutar coa familia e amigos dunha boa comilona acompañada dos mellores vinos, pero vou simplificar un pouco para que lle quede claro a todos os presentes. Xa está ben de traballar, carallo. Un pouquiño de cachondeo non lle ven nada malo corpo, ou non? Dime que sodes xente con carácter, agradecidos do que poseedes e merecedores do infinito, envidiables polo que tedes o voso lado, na intimidade do inevitable paso firme do tempo, un discurrir que forxou inmaculado ese carácter particular e generoso. Vamos, resumindo, que o vou pasar moi ben esta noite con todos vos. Porque, ollo, eu veño a Quiroga a divertirme, Síntome como na casa, agradecida e emocionada. E de paso, descanso un pouco dos veciños que pesados de verdade, querían apuntarse todos. O Recio quería vir aquí a vendervos marisco, fresquísimo, díxenme. Pero xa lle dixen eu que para marisco fresco o que temos en Galicia. Que precisamente aquí vamos sobrados do que el vende. Amador enterouse da beleza e graza das quiroguesas e me preguntou se lle podería caer algún pinchito. En fin, sen comentarios, ainda que xa hai algunha voluntaria, podo pasar o teléfono. Estela Reynolds quería cantar os festivis e poñerse cena de whiskitos, cortitos. Pero xa lle dixen que aquí de whisky nada, que aquí o que se bebe é o viño de Quiroga, que xa lle levaría unha botella
e xa vería que pronto cambiaba de bebida preferida. Na seguinte temporada, seguro que a poderedes ver pedindo a Fermín un viño de Quiroga cortito. Coque quería vir porque pensaba que aquí podía fumar, bueno, xa sabedes, os seus pitillitos da risa. Pero eu xa lle advertín, Coque, o verde de Galicia non se fuma. E logo añadín, ala, outro mes que non cobras. E Papuchi, ai, que vos podo dicir do meu ex-marido e pai do meu fillo? Pois que o quero moitísimo, pero é un pelín pesado e ás veces hai que descansar un poquinho da realidade do noso día a día e a partir deste momento toca vos a vos facelo. Así que eu creo que xa é hora de que vaya comenzando a festa, non? Pero antes, quero vos agradecer o voso cariño e tamén esta invitación a vosa casa. Miña tamén un pouquiño despois de hoxe. Xa vos adelanto que se queda neste pobo un pedaciño do meu corazón. E se alguén necesita terapia, xa vos adelanto que a cuchufleta non traballa sen cita previa. Pero, se hai algún caso grave, que xa vexo algúns casos por aquí, moitos casos graves, farei un esforzo, iso sí, subín o precio, agora son 60 euros máis unha botella de viño. E bueno, por mí nada máis, estades todos de festa, eu non sei se vos apetece que vos cante unha canción. Bueno, pois por agradecemento vou vos cantar unha canción galega que levo escoitando moito tempo na miña casa. Espero que vos guste. Mira, Marusiña, mira, mira como veño, eu traio unha borracheira de viño que auga non bebo, mira, mira, Marusiña, mira, mira como veño. Moitísimas gracias por vir, é un placer estar aquí e veros a todos. Miles de ricos e a disfrutar as festas, e non bebades moito, e logo ides facendo eses. En nome de todo o povo de Quiroga, pois e todos os que nos visitan, pois este pequeno agasallo mostra de que parte do corazón teu que de aquí é parte do corazón dos quiroeses, ten un lugar da tua casa presente. Moitísimas gracias, que o pase ben con nós e vos a feliz de festa. Unha noite na eira do trigo, ao refrexo do branco